Encravada na montaña da Fonsagrada, a Seimeira de Vilagocende é un espectáculo paisaxístico. O bater das augas do río Porteliña en caída libre dende máis de 50 metros a converte na meirande de Galicia. Unha ruta a pé ou mesmo en bicicleta lévanos ata a Fervenza a través dun sendeiro rodeado de carballos e piñeiros. As pasarelas de madeira e unha pontella achégannos moi preto da Seimeira ata a súa base que protexen as árbores do bosque de Ribeira. Dende alí, ou incluso dende un miradoiro en riba da Seimeira, podemos admirar a beleza deste espazo natural, unha das paraxes recoñecidas pola UNESCO no seo da Reserva da Biosfera Río Eo, Oscos e Terras de Burón.